Reciclar está nas mans de todos e compostar tamén. O plan revitaliza da Deputación de Pontevedra dota quen o solicite dun composteiro individual para instalar na casa. Deste xeito, toda a materia orgánica que xeramos, que ten moito valor, goza dunha segunda vida. Para facerse cun composteiro, só hai que solicitalo. Os composteiros individuais son totalmente gratuitos. Según o Concello, recollemos nosas solicitudes e lles pasamos ao Concello, ou ben xa teñen que acercarse ao rexistro do Concello e solicitalos ali. Totalmente gratuitos, se lles cede unha cesión, se lles cede o composteiro para usalo e se lles dan as ferramentas básicas para poder traballar, o que é un aireador e un termómetro para levar un control de temperaturas. Para resolver dúbidas sobre o proceso de compostaxe, a Deputación de Pontevedra ten en marcha un posto informativo itinerante ao longo de toda a provincia. Hoxe fixo parada en Ribadumia. Estamos recorrendo os concellos da provincia que están adheridos ao plan, pois, bueno, dándolle a veciñanza, pasándolle información sobre o que o plan, as formas que teñen de participar en el, e tamén se lles dá a xente que se interesa se lles dá un pequeno agasallo por vir a visitarnos, a recibir información. Quique explícanos que a meirande parte das persoas que se achegan até este posto teñen claro o proceso de compostaxe. Sobre a compostaxe, normalmente a xente que se está chegando ten bastante claro como funciona, ou basicamente como funciona. Tamén é xente que coñece o plan, non ven perdida, xente que xa está informada, moita delas xa ven, sabendo que estamos, ven a propósito para preguntarnos pequenas dúbidas, e en canto a compostaxe non estamos atopando que haya moitas dúbidas e a xente está máis informada do que nun principio pensábamos. Ademais dos individuais, os concellos adheridos ao plan Revitaliza dispoñen de composteiros comunitarios, como este instalado ao pé da Casa do Concello de Ribadumia.